A Asociación de Empresarios e a Praza de Abastos de Ribeira inician un camiño conxunto na busca dun mesmo obxectivo, a dinamización económica do municipio. Unha ducia de comerciantes do mercado integraránse na patronal para gozar das mesmas vantaxes que o resto de asociados e premiar tamén a fidelidade dos seus clientes. Eu penso que é un objetivo positivo, en algo que vamos, tanto a Praza de Abastos como nós estamos buscando mismo seguir dinamizando Ribeira, seguir potenciando o comercio, tanto pescaderías, carnicerías, todo o que conleva a Plaza de Abastos. E, bueno, tamén en ese sentido, pois, seguir tamén premiando fidelizacións aos clientes, no que eles ao final pois van estar incorporados nas campañas que levemos a cabo desde a asociación, tamén recibir tamén os bonos dos parking que desde a asociación tamén estamos trasladando. Eu penso que por a nosa parte é unha decisión moi importante, é un, digamos, un sumar máis para que Ribeira siga crecendo, para que tanto o comercio, restauración, hostelería, Praza de Abastos non siga morrendo, poder levar a cabo iniciativas en conjunto. E, bueno, pois desde aquí, desde a asociación, pois nós abrirlle as portas, encantados de que se unan a nós. Dende o Concello de Ribeira felicitaron a ambas as dúas entidades pola creación destas sinerxias que contribúen a potenciar a Praza de Abastos no camiño xa iniciado para conseguir o distintivo de mercado excelente. Esta concejalía, este gobierno municipal está trabajando para conseguir ese, digamos, título de mercado excelente, que hai pocos en Galicia, y en eso estamos, con lo cual todo contribuirá. A nivel de mercado municipal, este gobierno pues está trabajando día a día, bueno, con su granito de arena en lo que puede ser. Recientemente, como sabe aquí la presidenta, pues hemos puesto unas taquillas, digamos, inteligentes, ¿no? Si se le puede llamar, en la cual cualquier persona, bueno, hay que darle movimiento a ese tema, hicimos un curso, ¿no? Un día por videoconferencia, pero bueno, hay que darle movimiento y eso va a ser una posibilidad que la gente, los que se acerquen a comprar en la plaza, en nuestro mercado municipal, pues puedan dejar pues sus alimentos en unas taquillas refrigeradas o cualquier otra compra para posteriormente, mediante su móvil, con un código QR, de abrir esa taquilla y retirar esa mercancía. Novos servizos que buscan todos eles ofrecer aos clientes a maior garantía de excelencia e calidade.